Bueno, boa tarde a todos e a todas. Comezamos o pleno de hoxe, 2 de outubro, co seguinte orde do día. En primeiro lugar, aprobación da acta da sesión do 10 de setembro de 2025. Partido Socialista, Bloque Sí, Nacionalista. sí, temos dúas cousiñas para comentar. Bueno, Ah, antes de nada, gustaríanos excusar a Juan Ramón Martínez, ao compañeiro que tivo unha viaxe non deu chegado para o pleno. Na acta detectamos un erro no reconto de votos da moción que presentou o Bloque en setembro. Na acta consta que foron 7 votos a favor do PSOE e BNG e 8 abstencións. En realidade foron 8 votos a favor do PSOE e do BNG. Tamén pedimos que a ata reflexe que no rogo que presentamos os criterios para as subvencións ao remate da intervención da alcaldesa, na que nos saluda en varias ocasións, dicindo vostedes, solicito un minuto de intervención por alusións, tal e como está recollido no regulamento, e que a alcaldesa me denega dito uso da palabra. Consideramos que debe constar. Grazas. sigo. Por Viveiro, A favor. A favor. a favor. Vale. Con esas puntualizacións, sí, pois queda aprobada a acta. Segundo punto, modificación do orzamento relativa ao anexo de subvencións nominativas do ano 2025. Houbo un par de erros nos nomeados e nos cifrados das subvencións de algunhas das asociacións, tanto no CIF como en concreto con algunha delas que cambiou de nome, unha era de Naseiro, non? E outra a de Villar, exactamente. A de Villar creo que foi aprobada por unanimidade na comisión, non sei se queredes votar algo ou non. Vale, yo estoy diciendo. Vale. Ya lo dirás. Ya se votó en junta, ya se votó. Hay que volver a votarla, vale. Pues votamos aquí la urgencia de dicha comisión, de dicha modificación. Se Sí, votó en junta por unanimidad. Bueno, Sí. entendía que era por unanimidad, por eso no lo vuelvo a repetir, pero bueno. Si queréis volvemos Sí. a votar la urgencia. nosotros como, Sí. como en la Junta de Voceros, por Vale. unanimidad. ¿Alguien dice Sí, nada, a favor. a favor? Sí, a favor. Vale. Pues por unanimidad entonces, Mariluz, también. Vamos a la segunda parte declarativa, moción del Grupo Municipal del Partido Socialista para continuar a mostra de teatro dentro do programa Superarte. Ten a palabra o Partido Socialista. Boas tardes a todos e a todas. Superarte foi unha mostra de teatro para persoas con diversidade funcional impulsada polo Concello de Viveiro dende a Concellería de Cultura dentro do programa Viveiro Inclúe e que se celebrou durante 6 edicións consecutivas ao longo de 6 anos, consolidándose como un proxecto pioneiro en Galicia na promoción da inclusión e da visibilidade das persoas con discapacidade. Tratábase dun evento singular, xa que cada edición estaba dedicada a unha discapacidade ou enfermidade concreta, contando coa colaboración das asociacións especializadas correspondentes. Deste xeito, lográbase dar protagonismo e visibilidade ás diferentes realidades das diversidades funcionais, ao tempo que se achegaba á sociedade unha visión positiva, integradora e enriquecedora. Cada edición incluía non só representacións teatrais, senón tamén obradoiros, exposicións e actividades de sensibilización en colexios e institutos e outras propostas culturais que contribuían a educar en valores de respeto, igualdade e integración.
O impacto de Superarte foi recoñecido tanto no ámbito local como autonómico, pero tamén chegou a despuntar no territorio nacional, situando a Viveiro como referente en cultura inclusiva. Sen embargo, temos entendido que este ano non se organiza debido ao cambio de bases da subvención que viña concedendo a Xunta de Galicia. Este ano non a podería pedir o Concello, pero si entendemos que asociacións que colaboran si que a poderían pedir e non se falou con elas ata onde nós sabemos. Tanto en 2023 como en 2024 os orzamentos do programa ascendeu a 7.780 euros, dos cales 2.000 foron aportados a través da subvención da Xunta de Galicia. Ademais, compre lembrar que a anterior concelleira de Cultura, Lara Fernández, chegou a ofrecerlle á actual alcaldesa a súa colaboración persoal, de xeito voluntario e desinteresado, para buscar unha solución que fixese posible manter Superarte. Isto demostra que, máis aló das dificultades administrativas, o que se necesita é vontade política e compromiso para non perder un proxecto pioneiro e de alto valor social e cultural. É por todo exposto que polo Grupo Municipal do Partido Socialista de Viveiro someta a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propoñendo a adopción dos seguintes puntos. Punto número 1. Continuar ca celebración de Superarte como mostra de teatro de persoas con diversidade funcional. 2. Buscar fórmulas que garantan a súa continuidade, xa sexa a través de algunha asociación, doutras liñas de axuda ou cunha partida municipal. E 3. Comprometerse a que non se deixe de facer Superarte únicamente por razóns administrativas ligadas ao cambio de bases da subvención. Bueno, por mi parte, hablo en nombre del Partido Popular ahora mismo como portavoz. Diré que este proyecto, por supuesto, que demostró tener un impacto muy positivo en la inclusión social y en el desarrollo personal de muchos ciudadanos y ciudadanas de este concello en esta situación, ¿no? Compartimos plenamente la importancia de estas iniciativas como la de Superarte y agradecemos evidentemente tanto al gobierno anterior como a todas las personas implicadas en este proyecto que utilizaban el arte y la creatividad, ¿no?, como vehículos y herramientas de transformación social, y valoramos evidentemente su trabajo como no puede ser de otra manera, ¿no?, a asociaciones, a todos los implicados, incluso, digo, a la concejalía o al gobierno anterior. Evidentemente estamos estudiando fórmulas, porque la de Superarte, como bien ha dicho en la propia moción, no es posible, porque la orden que acogía y por la cual estaba subvencionado Superarte a día de hoy no la puede solicitar el Concello, pero bueno, es evidente que tenemos que activar y programar otro tipo de actividades que no necesariamente tienen que llamarse Superarte, pero sí que estén destinadas a este tipo de colectivos. Y por ahí sí que estamos trabajando en ello. Bloque Nacionalista Gallego. Ben, desde o Bloque coincidimos coa exposición de motivos da moción. É evidente que a día de hoxe o Superarte é un proxecto xa consolidado en Viveiro tras varias edicións e que cumpre co obxectivo de promocionar a inclusión e de dar visibilidade ás persoas con discapacidade. E a verdade, pois é que sería unha mágoa que este se perda, simplemente porque houve un cambio de goberno, porque se a excusa é que xa non se pode optar á subvención, consideramos que o custo económico pode ser asumible, tendo en conta, pois que será máis ou menos costoso dependendo do tipo de programación que se queira facer. Pode adaptarse a programación ao presuposto e, ademais, tendo en conta que a maior parte da programación cúbrese coa colaboración gratuita das entidades e asociacións do colectivo, que son as que máis se implican en desenvolver o proxecto. A nivel persoal, eu traballo en discapacidade, paso a maior parte do día con persoas con discapacidade, veño agora de estar con elas e podo asegurar que tanto eu persoalmente como a equipa do Bloque de Viveiro estamos moi comprometidos con calquera proxecto que teña como base a inclusión. Creemos no Superarte. Na mesma liña vai tamén a moción que traemos a continuación, así que imos votar a favor. Por Viveiro. Ben, boas tardes a todas e todos. Nós estamos, é un programa que sempre nos gustou, estamos de acordo en que se celebre e se organice, pero neste caso entendemos que a comunicación que nos tiñamos e que as entidades que tiñan que colaborar que parece ser que non estaban pola labor, entón non sabemos se toda a información que temos é
o sea, a correcta, vámonos a estar na moción estando de acordo en que se celebre Superarte, que se busque unha solución para ele. Pero, como non sabemos se hai colaboración ou non, ou se pode colaborar ou non, o ano pasado celebrouse en outubro, estamos en outubro, non sei, sabes, se hai disponibilidade de data, se non, entón vamos a absternos na moción estando de acordo en que se celebre, que se busque unha alternativa, unha solución, que seguro que o goberno local o vai a intentar. Partido Socialista. Sí, gracias. Bueno, eu coincido con Iria que o proxecto Superarte está consolidado, levan 6 anos e creo que se debería de continuar. Eu creo que todos os anos as asociacións colaboraron, pois cada ano dependendo pois da discapacidade a que se dedicaba, pois colaboraba unha asociación ou non, pero a maior parte todas colaboraban, as de Viveiro, as Panane, totalmente desinteresada, ademais, pois os rapaces sempre lles gustou pois colaborar neste tipo de actividades. Eu creo que se non hai, pois podo entender que non haxa pois partida económica ou que pois supoña moito 7.000 euros. A Xunta daba 2.000 e 5.000 poñía o Concello, pero si se pode facer con menos partidas, se pode mirar, estudiar a posibilidade de facelo con menos partida económica, pero sí non deixar, a ver, sempre se facía outubro-novembro, pero sí que se pode, pois, a igual facelo pois a finales de ano, pero sí continuar coa edición. É dicir, se non se pode 5.000 euros, que era o que poñía o Concello, pois facelo pola mitad, porque moitas das actividades se facían de maneira desinteresada, tal como explicou Iria. Nada máis. Bloque Nacionalista. E nada, dicir que, claro, para facelo para outubro, eso necesita dunha antelación para que as entidades e as asociacións colaboren. Evidentemente, para este mes vai ser difícil, pero sempre se mostrou, disponibilidade. De todos xeitos, existen moitos colectivos dentro da discapacidade que non teñen por que ser tampouco os de Viveiro. Temos moitos nos país cos que se pode poñerse en contacto e o que hai que ter claro é porque programación se quere tirar e tirar un pouco de aí, nada máis. O que fai falta é vontade política e as asociacións sempre colaboran. Por Ribeiro. María. Sí, nada máis, decir, bueno, que xa expresei na moción, que é unha pena que se deixe de facer esta edición este ano, que aínda que pois que non, se non hai partida económica para asumir os 7.000, facelo por un pouco pola mitad ou polo que dispoña o Concello de Viveiro, pero non deixalo de facer porque, bueno, pois fomos un referente, como xa dice na propia moción, tanto a nivel autonómico como incluso nacional, que, bueno, pois é unha pena, non? Nada máis. Bueno, yo solamente para finalizar diré que, bueno, desde el primer momento nosotros nunca hemos dicho en ningún momento que no íbamos a programar algo para la inclusión, en ningún momento lo hemos dicho. Lo que estamos hablando aquí es de lo que se hacía, que era Superarte, y a través de la convocatoria que vosotros, bueno, en la propia moción decís que a día de hoy no se puede pedir desde el ente local. Entonces, lógicamente, nosotros, tal y como preguntáis ahí, si hemos contactado o no, sí hemos contactado y podemos decir que quien colaboraba antes o quien más estrechamente y que es realmente el sentir, ¿no? Y puede ser el ejemplo de inclusión como asociación en este concello y con la cual se colaboró siempre, no tuvo interés por H o por B, por lo que ellos quisieran. Sus razones tienen y evidentemente yo no las os voy a exponer aquí y no quisieron, se les trasladó esta circunstancia, ya que nosotros no la podíamos pedir, se lo trasladamos a ellos, una por correo electrónico y otra que yo personalmente hablé con la que era la directora. Entonces, ellos no quisieron acceder, eso no quita que fuera de ese programa no se pueda hacer otro tipo de actividades en las que este tipo de colectivos puedan participar y, por supuesto, que puedan desarrollarse. Y ahí siempre estaremos nosotros, evidentemente, ¿no? Pasamos a votación. ¿Votos a favor? Partido Socialista a favor.
y Bloque Nacionalista. Son 4, 5, 7, ¿no? Espera, estoy diciendo a favor. ¿Votas en contra? ¿Abstenciones? Dos de Por Viveiro, 4 del Partido Popular, 4. Somos 6, ¿no? Que falta Saray. Se aprueba. Siguiente moción del Bloque Nacionalista Gallego para a execución progresiva do Plan de Mellora de Accesibilidade do Concello de Viveiro. Ten a palabra Iria. Bueno, Iria ou non sei. Non sei. Sí. Ben, é coñecido por toda a veciñanza que o Concello de Viveiro presenta importantes barreiras arquitectónicas que condicionan e dificultan o día a día de moitas persoas, especialmente daquelas con mobilidade reducida. O compromiso do Bloque coa eliminación de barreiras é firme e así o demostramos no noso período no Goberno, durante o cal elaboramos, mediante a contratación de arquitectos especialistas en accesibilidade, o Plan de Mellora da Accesibilidade de Viveiro, que foi presentado públicamente en xaneiro deste ano. Este documento recolle unha diagnose do estado actual e propón actuacións prioritarias para avanzar cara a un concello máis inclusivo. O custo estimado da súa execución integral sitúase nos 2 millóns de euros, polo que o plan está estruturado en fichas individuais, cada unha cunha actuación concreta e o seu orzamento correspondente. Por iso, a súa execución require de planificación, de continuidade e de vontade política independentemente do grupo que ostente o goberno municipal. Neste sentido, desde o Bloque consideramos fundamental comenzar canto antes coa implementación progresiva do plan. Ademais, queremos salientar que durante os eventos do pasado mes de agosto, en particular os concertos na Praza Maior, non se tiveron en conta as necesidades das persoas con mobilidade reducida ou non habilitar espazos adaptados que lles permitiran desfrutar dos actos en igualdade de condicións. Esta situación podería terse evitado mediante a instalación dunha plataforma elevada, como se realiza noutras ocasións, por exemplo, na Semana Santa. Por todo o anterior, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos: habilitar espazos adaptados para persoas con mobilidade reducida en todos os eventos organizados ou coorganizados polo Concello nos que se prevexa unha elevada asistencia de público, incorporar nos orzamentos do 2026 unha partida específica destinada á execución dunha das fichas incluídas no Plan de Mellora da Accesibilidade e convocar unha reunión de traballo previa ao punto anterior coa participación dos técnicos municipais e dos grupos políticos da corporación co fin de definir e consensuar cal das fichas se priorizará para a súa execución. Partido Socialista. Sí, bueno, nós vamos a votar a favor desta moción, xa no anterior goberno fixemos un plan de accesibilidade para Viveiro e nós evidentemente estamos completamente de acordo en cada un dos puntos que propón o Bloque Nacionalista Galego. Partido Popular. No ten. Iso que era santo. Tuvo un lapsus mariña que tiña que falar antes, pero bueno. Exacto. É igual. O noso grupo está totalmente concienciado con este tema, o tema de accesibilidade. Xa por lei as obras que se van facendo xa teñen que levar ou contemplar o tema de cumplir a normativa de accesibilidade e me surge unha duda, porque aquí se propón facer unha ficha e metela no orzamento unha ficha. Que ficha, que coste. Non sei se xa tedes unha idea sobre eso ou non. De todas maneiras, no mandato da anterior corporación, do anterior grupo de goberno, se fixo unha actuación aí na feira con medios propios do Concello. Se rebaixou unha cera para
Supoño que era unha actuación de accesibilidade, me imagino, non sei. Porque se fixo un rebaixe dunha acera ali ao lado da porta, da muralla. Entonces, eso tampouco fai falta meter no orzamento. Se pode facer con medios propios acometer algunha actuación en ese sentido. E non sei, desde logo, as obras que se vayan facendo de aquí en diante se vai a ter en conta como non pode ser de outro xeito e se farán acordes á lei. E pero non, estamos a favor. Simplemente tamén comentar, no tema que decíamos de espacios adaptados para persoas con mobilidade reducida, a solución de poñer, cando hai máis aglomeracións de xente na plaza, unha estrutura como na Semana Santa, penso que non é comparable porque está o escenario e realmente sería unha solución compleja esa. Hai unha solución alternativa que é na parte máis elevada da plaza, de deixala reservada para estas persoas con estas necesidades. Tenémoslo en conta para as festas do ano que ven. Gracias. Juan Ribeiro. Ben, non estamos a favor totalmente da moción, sabes? Como non pode ser de outra maneira. De todas formas, a moción indica que hai que comezar canto antes que a implementación progresiva do plan. Como ben decía Martín, con razón, existe unha normativa de accesibilidade que é obligatoria. Calquera obra de construcción de nova, sea dunha rúa ou unha vivenda, unha edificación, ten que cumprir unha normativa base de accesibilidade. Está claro que o plan fixo se está ben, porque aparte vai axudar os técnicos municipais seguramente a mellorar nestas cuestións, e pois a cuestión para mí máis sería implementar nas obras que se van executando novas nun futuro, sabes, que se vai adaptando ao plan de mobilidade, perdón, ao plan de accesibilidade, perdón, existente. A partir de aí, claro, a moción especifica un valor de uns 2 millóns de euros para todas as actuacións que veñen aí previstas. O lóxico sería establecer unha liña de prioridades, non? De cales son as máis urxentes, pero sempre incorporando nas actuacións que se van a realizar nas diferentes zonas e insistindo en que cada zona xa é obligatorio que teña accesibilidade. Cada obra nova, cada proxecto novo que se faga ou cada reforma é obligatorio. Que se pode mellorar e facer máis do que marca a lei, podemos estar de acordo en eso, se é necesario, non hai ningún problema, pero bueno, o que estaría ben era expoñer unhas prioridades das zonas que están máis, digamos, menos adaptadas a día de hoxe para ir pouco a pouco, a medida que se vai podendo, dotalas da accesibilidade necesaria. Con respecto das festas, totalmente de acordo que hai que habilitar unha zona para as persoas que necesiten, se pode ser a zona alta da plaza mellor ou a que se considere máis oportuna para eles, non? Bloque Nacionalista Galego. Sí. Ben, cando se fixo a presentación pública deste plan de accesibilidade, os arquitectos, que sí que son especialistas en accesibilidade, que foron os de Kogami, que son os que foron contratados para facelo, explicaron moi ben en que consiste. A normativa de accesibilidade evidentemente existe desde hai anos e sí que é moi sinxela, pero sí que é verdade que se pode ampliar ou ser máis ambicioso nos proxectos de calquera reforma, de calquera obra, como se fixo, por exemplo, na Rúa do Porto de Celeiro. Ese proxecto foi revisado por Kogami e vese perfectamente en que a parte de barreiras arquitectónicas para a mobilidade reducida, pois tamén leva as liñas, por exemplo, as guías para as persoas cegas ou as sinais luminosas. De feito, este plan de accesibilidade ten un anexo de boas prácticas incluído e pensado para as obras todas que se efectúen no Concello. E, ademais, os propios técnicos, os arquitectos do Concello, o revisaron e estaban de acordo con iso. Eu, de todas maneiras, non descartaría nesa reunión de traballo, que non sei se pode facer, porque preguntaba o tenente de alcaldesa a que ficha nos referimos, cal incluímos. Pois para iso se solicita a reunión. Non descartaría que nesa reunión estiveran tamén os técnicos de Kogami que elaboraron o plan e mirar realmente cal pode ser a prioridade. Esas fichas non son unha actuación sola como poñer unha rampa en tal sitio. Esas fichas son recorridos por prioridades, por exemplo,
Que recorrido necesitamos ou vemos máis prioritario? Pois facer, por exemplo, do centro de saúde ao Concello e facelo só por un lado, non polo outro, porque hai que ir tamén, bueno, pois sendo prácticos e recortando costes, porque senón poñeríamos nun proxecto de 4 millóns ou demais. Pois simplemente limitarse a facer ese recorrido e así con varios puntos dos 3 núcleos dos que está elaborado o plan, que son Viveiro, Celeiro e Covas. A reunión sería para eso, para decidir cal é máis prioritaria, por onde se quere empezar, que orzamento se pode dedicar, puxemos, bueno, orzamento municipal, pero a mellor se pode conseguir tamén outro tipo de financiación, para levála a cabo. Se foran varias fichas, pois mellor que unha. Pero non o sei, eu máis dudas que se poden ter. O da normativa, o anexo, o das fichas, e non sei se me queda algunha dúbida que contestar. E de que está orzamentado en 2 millóns de euros, claro, eso sería o total, por eso consta de tantísimas fichas. E é tan importante empezalo canto antes, non vou dicir para rematalo canto antes, porque non se vai rematar nunca. Iso vai ser un traballo constante e por eso poñemos que goberne quen goberne, iso unha vez que se empece, ten que estar xa para quedar e ser un referente. Partido Socialista. Nada máis que añadir. Toca Martín. Sí. Eh, a ver, no, o que eu vin a presentación tamén de Kogami, bueno, dos técnicos de Kogami que fixeron ese traballo que, bueno, me han explicado aquel día e realmente tampouco abarcaba todo o Viveiro, o sea, abarcaba unha Y que era o trayecto de Magazos hacia Celeiro e hacia Covas. Eu entendo que os técnicos do Concello na elaboración das fichas foi codo con Kogami. Non sei, agora, se cada proxecto que vamos a facer vamos ter que traer os de Kogami, convocarvos a todos, reunirnos, onde se pode facer, pero isto hai que andar e hai que intentar sacar os proxectos. Fácil non é. Entonces, podemos facer aquí moitas xuntanzas, estar todos de acordo, todos participar, dar... Cando gobernaba o bloque co PSOE non éramos moi invitados a participar con tal detalle nos desenvolvemento dos proxectos, nada desto. Non sei, agora si cambiou a forma de pensar. E nos proxectos, por suposto, que se vai ter en conta a accesibilidade por parte dos técnicos municipales. Iso por descontado. O Ribeiro. Dame lo que solté. Pero no quería, Sí, no, ya. María dijo Non que tengo no. máis que... Eu non só apuntar que vamos votar a favor, a pesar de que eu personalmente non puiden vir aquel día a presentación do plan, pero non tuvemos máis información. Damos por feito que está ben feito, seguramente se participaron técnicos especialistas, pero a nosotros naide nos invitou en ningún momento, nin o BNG, nin o goberno anterior, a participar dese plan. Eso, como eu non guiso ou non, a anterior portavoz na súa concellería fixo a presentación con bombo e platillo, o resto aquí naide participou. Entón, estáse pedindo que se participe, sabes, aos demais, en aquel momento a nosotros naide nos invitou. É dicir, estamos votando a favor, estando de acordo na accesibilidade, que se cumpla a normativa e que o plan se leva a cabo sin coñecelo, ademais. Digo porque moitas veces se pide transparencia, pero cando se goberna tamén hai que facer. Quer dicir, a nós non nos invitaron daquela, non sabemos, nin o coñecemos, e máis desde aquí aproveitamos para pedir ao goberno municipal que non lo facilite para poder botar un vistazo, se pode ser. Gracias. Pasamos a votación ou remata... Sí. Dicen que non coñecen o plan, non o coñecen porque non puido vir e non preguntou tampouco por el. Porque se pedira acceso podíase ayudar perfectamente. O plan estaba presentouse públicamente precisamente para que fora coñecido. Non entendo cal foi aí o inconveniente. Eu, a mí simplemente gustaríame lanzar unha reflexión. Eu non creo que haxa unha falta de sensibilidade con respecto á accesibilidade. Pero sí que percibimos, pois que non hai unha verdadeira interiorización do que significa a accesibilidade no día a día do Concello.
Non se trata tan só de cumprir a normativa ou de poñer unha rampa aquí ou acolá, como decían, por exemplo, como fixeron o dos vados, está ben feito, pero iso entra dentro dun plan. No, o plan existe, está feito por persoas especialistas que foron contratadas, non as fixo o BNG. Fixo un grupo especialista de arquitectos, especialistas que saben do que falan e do que os arquitectos do Concello tamén aprenderon e, de feito, ese plan vai, como dicía, un anexo de boas prácticas precisamente tamén para os arquitectos e técnicos do Concello. Eu O que dicía, que non se trata de poñer unha rampa aquí ou aló, sino que se trata de que as necesidades das persoas con discapacidade que estean presentes desde o primeiro momento en que se deseña un evento, unha actividade, unha reforma, un calcara servizo público, de feito. E iso, sinceramente, pois, non o estamos vendo. O que pasou, por exemplo, durante as festas, o recordatorio que tivo que vir, incluso, de que existían unhas mochilas vibratorias para poder usalas. Entendemos que cando uno sofre, pois estas barreiras directamente, pois custa máis telas presentes. Pero é aí onde debe residir a responsabilidade política e en facer ese exercicio de meter a mirada inclusiva en todo o que se fai e non é máis que vontade política e aprendelo sin nada máis. Grazas. Bueno, antes de terminar, yo he dicho desde el minuto uno que existe, y además en este pleno estamos hablando de inclusión y hay voluntad política, y sobre todo por los colectivos más vulnerables, ¿no? Porque tienen ciertas dificultades, como es en este caso hay que hacer todos los proyectos, evidentemente, y hacerlos accesibles, y ojalá Viveiro fuera accesible. Todos somos sensibles, todos en un momento dado conocemos, sabemos y tuvimos dificultades, y no es por nosotros o por los que nos rodean, que sabemos que existen muchas dificultades en muchos espacios y sitios de Viveiro. Yo sí asistí, creo que estábamos Martín y yo en concreto a esa presentación, precisamente por eso, porque nos interesaba el tema, independientemente de que nos hubierais invitado o no, porque cierto es que no nos invitasteis, eso es verdad, pero bueno, eso no es excusa para no venir en el caso de que te interese algo, ¿no? Como fue a lo mejor nuestro caso. Pero bueno, cierto es que estamos hablando de 2 millones de euros, ¿no? Y decir que plan de accesibilidad se va a ir haciendo en cada obra que se haga o cada inversión que hagamos, pues evidentemente ya por normativa ya va implementada esa accesibilidad en las aceras y en todos los espacios, o debería de ir. Yo no sé, creo que Bernardo sabe bastante más de esto que yo y puede decirlo, pero hay una normativa que debemos de cumplir y esa normativa evidentemente implica también el tema de accesibilidad. Hoy en día no puedes abrir un negocio, hay negocios que no se pueden utilizar como negocios, y estamos hablando en esta misma calle, Margarita Pardo de Cela, precisamente porque no le puedes dar la licencia porque no cumple la accesibilidad. Entonces, la normativa ya te induce a ello, te obliga a ello, ¿no? Y todos los proyectos que se hagan, ojalá sean muchos, ojalá fueran muchos, pero bueno, las circunstancias son las que son, pues llevarán implícita esa accesibilidad. Eso no lo dudes, Iria, ¿vale? En eso estamos. Pero bueno, también nos hubiera gustado que, por ejemplo, en este proyecto que se acaba de hacer, que precisamente en aquel día, en aquella conferencia, en aquella exposición de presentación de este plan, que se decía que la de las aceras de Magazos, que era la que estaba próxima, que se iba a implementar, bueno, déjame que lo dude, yo no sé, no soy técnico, pero casi no cabe en algunos sitios por las farolas, casi no cabe ni una silla de ruedas. Pero bueno, en todo caso, eso no quiere decir que no estemos pensando y que no seamos sensibles a este tipo de problemáticas, y siempre y cuando tengamos partidas que podamos destinar a cuestiones puntuales, estén en las fichas o no estén en las fichas, evidentemente sí que lo vamos a hacer, ¿vale? Y pasamos a votación. ¿Votos a favor? Unanimidad, ¿no?
Es que no veo los que están en la pantalla, por eso... Andrea, sí. Es que los de la pantalla no los veo, por eso tengo miedo de decir cuántos hay Malo será, o no ¿no? hay. Que haya algún Bueno, igual está despistado en el baño. Vale, por unanimidad, aprobada. Dación de conta de resolucións da alcaldía e comparecencia da alcaldía solicitada polos grupos municipais do PSOE e o BNG sobre o vertido de purín acontecido en Muras o 6 de xuño de 2025. Bueno, como toda comparecencia, como é a primeira, Marilú, non sei como son os tempos, isto... Vale. No va a ser mucho. Bueno, antes de cenar. Sí. Bueno, María, comezas tú, PSOE. Boas tardes outra vez. En primer lugar, quero deixar claro que dende o Grupo Municipal Socialista en ningún momento puxemos en dúbida as actuacións realizadas durante os días nos que se produciu este grave suceso. Tampouco cuestionamos a súa actuación personal, señora alcaldesa, nestes momentos, nin lle reprochamos que non convocaron a xunta de voceiros neses días, porque entendemos que foron días complicados. Pero tamén debemos decir con claridade que a súa obriga non remata na xestión inmediata da emerxencia. A súa obriga, señora alcaldesa, é tamén garantir transparencia e dar conta dos feitos á Corporación Municipal. E quero subliñar algo. A nosa intención nunca foi solicitar un pleno extraordinario. Dende o primeiro momento, o que pedimos foi unha xunta de voceiros. Só ante a súa negativa reiterada a convocala entendemos que non quedaba outra saída que solicitar un pleno extraordinario. E mesmo nesa solicitude, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego deixamos claro que renunciábamos á asignación económica correspondente aos concelleiros por asistencia para demostrar que non buscábamos ningún beneficio, senón únicamente información e transparencia. É certo, e así o quero deixar claro, que cando a situación se produciu fun eu a quen a chamou por teléfono e vostede deu unha información básica do momento. Agradezo que o fixese. Pero creemos que iso non abonda. Varias conversas telefónicas non sustitúen unha xunta de voceiros. O que se precisaba era unha explicación formal, documentada e compartida con todos os grupos políticos porque así se garante o respeto institucional e a transparencia. Tamén quero referirme ao pleno de agosto no que vostede dixo que xa respostou a este asunto, pero fixo a raíz dun rogo despois de que lle solicitáramos 2 xuntas de voceiros e fixo de malas formas, con explicacións desordeadas, sen claridade e mesmo chegando a acusarnos que se desconfiábamos o que tiñamos que facer ir ao xulgado a denunciar. Creemos que esta non é a actitude, nin son as formas que merece a Corporación Municipal, ni moito menos a cidadanía de Viveiro. Quero tamén aclarar a miña propia actuación como voceira na oposición. Vostede acusoume de non ter ido ao lugar dos feitos. Eu sabía perfectamente cal era o meu papel. Estou na oposición e non tiña sentido desprazarme alí, porque sei o lugar que ocupo. Para iso está usted, señora alcaldesa, e o concelleiro responsable, e despois todos aqueles que estaban a facer o seu traballo. O que fixen foi o que correspondía, chamar a alcaldesa, a máxima autoridade, e poñerme a súa disposición para colaborar. Iso foi o que creemos que debíamos de facer. Polo tanto, non entendemos esa acusación e consideramos que é injusta. E quero facer tamén unha reflexión ao voceiro de Porviveiro. Neste caso, o Bloque Nacionalista Galego coincidiu con nós con reclamar unha comisión de voceiros. Vostede, señor Bernardo,
Bernardo dixo na comisión de voceiros na que tivemos pois hai unha semana que non veía tan necesaria, que xa se sentía ben informado pola alcaldesa. Sorpréndenos a súa postura, porque durante anos, cando estaba na oposición, exixía constantemente xunta de voceiros argumentando que o goberno estaba en minoría e tiña a obriga de informar o resto da corporación. Agora, neste caso, prefire mirar cara a outro lado. Para nós, iso non é coherencia política da que tanto presume, sino é rendir pleitesía. En resumo, hoxe pedímosles que explique con claridade a relación completa dos feitos, como fixo na comisión informativa. Reiteramos que a nosa petición sempre foi a de transparencia e de comunicación institucional, non a de sementar dúbidas nin xerar conflitos. E deixamos claro que os voceiros, como representantes dos veciños e veciñas, merecemos ese respeto e esa información. Moitas gracias. Bloque Nacionalista Galego. Gustaríanos comezar aclarando, bueno, pois algúns puntos que a alcaldía tratou tanto na prensa como na reunión de voceiros que se fixo e que seguramente pois volverá a tratar na súa comparecencia de hoxe. A alcaldesa afirmou, bueno, pois que non tiñamos información do vertido, basicamente porque non quixemos, porque non aparecimos en Landrobe e porque na chamamos por teléfono. Vostede, que é a alcaldesa, a que goberna e a que cobra 60.000 euros ao ano, é a que tiña que estar en Landrobe, non nós. E vostede, que é a alcaldesa que goberna e a que cobra 60.000 euros, é a que ten a obriga de chamar e de convocar unha reunión para informar aos demais grupos municipais dunha soa vez. Informar de maneira formal, non a través da prensa, nin por chamadas individuais, nin como vostede queira. E non informou porque non quixo. Porque a realidade é que, a pesar de que se lle pediu por 2 veces unha reunión de voceiros e que se trouxo o tema a pleno, e mesmo na reunión que finalmente se convocou 3 meses despois, vostede limitouse a dicir que é que non tiña nada máis que contar que o que xa saíra na prensa. Moi curioso, porque logo non dubidou en informar a través das redes sociais do Concello, pagadas por todas e por todos os veciños, lanzando unha mensaxe claramente dirixida contra os grupos da oposición do PSOE e do BNG, acusándonos de xerar confusión entre a veciñanza, facendo unha defensa propagandística de que a súa comparecencia só podía ir a un pleno ordinario. Se queren facer propaganda política, pois utilizan as redes do Partido Popular, que as teñen. Pero deixen tranquiliñas as redes do Concello, que non están para servir ao PP de Viveiro, senón para servir á veciñanza. Non tiña nada novo que contar, dicía na reunión. Pois como se nos tivera contado algo antes. Ben deitamos da técnico de Medio Ambiente, que sí que nos deu máis información en esa reunión. Porque hai que non tiñamos datos tan sinxelos como quen deu o aviso do verquido, como foi o proceso desde que se deu o aviso, como se xestionou a dotación de auga aos colexios, que iso tamén houbo que facelo e non o vimos en ningún lado, canto custo tivo o vertido para o Concello. Houve unha sorte moi grande e é que os depósitos da estación de Landrobe estaban cheos. Pero que tería pasado se non estiveran? Ou que tivera pasado se cos depósitos cheos houbera outra rotura na rede principal, porque non sería a primeira vez. Cando BNG gobernou, elaborou unha auditoría da rede de abastecemento, renovouse 1 quilómetro de atuaxe en Magazos. E tiña tamén asegurado renovar o tramo de Landrobe. Pero disto o PP non fala, só sabía daquela criticar e insultar o BNG. Pero a realidade é que se chega a ver unha rotura na rede principal durante a emerxencia do vertido, o panorama xa sería máis crítico. Vostede insistiu, repito, en que non tiña nada novo que contar. Para nós, iso é un fracaso de xestión. A actuación inicial sí que nos pareceu correcta, pero que despois fallou non informando, incluso perdendo as formas contra a oposición, e fallou na xestión posterior á emerxencia. Porque despois da emerxencia hai que seguir xestionando. E obviou a súa responsabilidade de tomar medidas para que non volver a depender da sorte. Medidas preventivas. Porque despois dunha emerxencia hai que sacar unhas conclusións e sair mellor preparados por se algo así volva a acontecer. Porque a contaminación da auga é algo que pode repetirse e non podemos depender das casualidades de ter os depósitos cheos ou que non pasen datas de maior demanda. Dependendo da sorte.
Igual é por iso que as redes sociais do Concello están ultimamente cheas de misas e de santos, que é que igual temos que rezar para que non haxa emerxencias, en vez de tomar medidas preventivas e de revisar os procedementos tras a incidencia, que é o que toca. Por iso preguntamos, estaba incluído, por exemplo, ou vais incluir o regato de bravos como captación alternativa no plan de administración e xestión do abastecemento de Viveiro? No caso de ter que recurrir a esta alternativa, dispón agora Viveiro ou vai dispoñer de medios para facelo? Houve problemas cos diámetros das tubaxes, agora xa temos esos datos, xa os sabemos. Vais incluir. Consideras agora a colocación de novos sensores augas arriba da captación? Porque é increíble que de Muras a Viveiro ninguén detectara o vertido hasta que chegou a etapa. Consideras agora colocar sensores máis arriba? Solicitouse aos técnicos competentes un informe de melloras preventivas. Actualizouse a auditoría da rede promovida polo bloque co risco de contaminación. Actualizouse ou vais actualizar algún protocolo de actuación. Despois de anunciar coa Xunta en abril proxectos de mellora na rede en Landrove, por que non volvimos a ver nada? Está o proxecto elaborado? Cando se vai executar? Cree vostede que non facer nada disto que estamos dicindo é propio dunha xestión moi deficiente? Cree vostede que o traballo feito polo BNG renovando a rede de magazos axudou a prever roturas? E xa rematamos, bueno, simplemente queremos aproveitar para agradecer sinceramente a rápida intervención de todos os organismos, empresas e profesionais que actuaron desde o primeiro momento en que se activou a alarma do vertido. O recoñecemento de que o seu traballo foi fundamental para minimizar os riscos e para garantir a seguridade da veciñanza, ese recoñecemento debe ser claro e unánime e así o manifestamos. Grazas. Por Viveiro. Ben, eu iniciaría polo que acabou dicindo Iria, que é agradecer a todas as empresas, a empresa e a toda a rápida intervención dos distintos medios que se puxeron a disposición, que foron os suficientes, para min, moitos e suficientes para solucionar este problema, que por sorte causou molestias durante uns días, pero non foi a maiores. O que sí que está claro é que non se pode tampouco prever que pasaría se fora de outra maneira, que pasaría se se houberan contaminado os tal. Por sorte, hai uns sensores que producen alarma, que se explicou en varias ocasións, e que comunican a un empregado, neste caso da empresa Viacua, que se están dando uns datos excesivos. Está controlado con calquera goberno ou con calquera, é a propia empresa a que ten que xestionar isto. Está controlado, saltaron as alarmas e se puxeron solucións riba da mesa. Se fora outro caso, as solucións terían que ser, lóxicamente, outras. Pero eu creo que neste caso, nin Viacua, nin o Concello de Viveiro ten culpa que no Concello de Muras romperon a balsa. Tamén aquí se podía facer a pregunta de por que o Concello de Muras non informou o Concello de Viveiro de que se romperon a balsa. Por que o Concello de Ourol non informou o Concello de Viveiro que se romperon a balsa e que había un vertido polo río? É dicir, tamén podía haber esa información. Oye, rompeu unha balsa, a propiedade avisar, alguén avisar, e ter coñecemento aquí o Concello e incluso os demais organismos. Nós o que dixemos durante este caso é que, tivemos a información directa da alcaldesa, se nos iba informando, e máis, houve información que se estaba dando directamente aos veciños e a nós ao mesmo tempo, en tempo real. É dicir, non temos nada que dicir durante aqueles días. Informouse polas redes sociais do Concello de todo. Creo que ningún dos que estamos aquí houbera feito algunha cuestión distinta durante aqueles días, porque se puxeron os medios, para iso está a Xunta de Galicia, que ten os medios oportunos, se empezou a traballar e a propia empresa, que é que ten que buscar as solucións realmente a esta cuestión, as puxo encima da mesa de forma rápida. Dixo a portavoz do Partido Socialista se eu me sentía ben informado. Pois sí, sentíme informado como portavoz, por un lado, e como veciño por outro, a través das redes sociais do Concello, onde se iba explicando o que iba pasando en cada momento. Se teño que exixir ou non, eu creo que na Xunta de Voceiros o que dixen é que no momento que se está facendo 3 meses despois pedir unha Xunta de Voceiros ou un pleno extraordinario para este tema, me parece que non era necesario. Foi o que preguntei. Outra cousa é render pleitesía. Hoxe vimos unha foto que agora vai haber 2 subvencións da Diputación. Claro,
Eu creo que o Concello de Viveiro non estaba representado nesa por parte do seu goberno, non? Como antes se criticaba, non estaba nesa reunión e aí había alguén rendindo pleitesía a quen lle paga, non? Sí, pero rendindo pleitesía. Sí. As redes sociais do Concello, como dixo Iria, sí que as paga entre todos, bueno, son gratuitas realmente, outra cosa é que nas xestiona, non? Para servir aos veciños e infórmase de todo. Poderíalle recordar moitas das publicacións que fixo a anterior portavoz nas redes sociais do Concello de Viveiro tamén, Dicir, non... Porque nosotros nas redes sociais, concretamente por Viveiro, prácticamente está desaparecido sempre, pero cando é o goberno do Partido Socialista co BNG salían habitualmente, e agora normal que salga o Partido Popular que é quen está no goberno. Polo demais, nós, bueno, estamos á espera do que se nos informou na comisión, que é, bueno, o informe que xa se comentou do SEPRONA e demais para participar desa demanda, que creo que neste caso non temos nada máis que aportar por nosa parte. Gracias. Me toca, ¿no? Bueno, voy a leer exactamente el informe de Viacua, que es la empresa que detectó, es la adjudicataria del Concello y es la que detectó en un momento dado en una de sus, de sus sondas, o bueno, no sé cómo le llaman ellos, sondas creo que son, el vertido de Purín, ¿no? E dice que na tarde do venres 6 de xuño do 25 a miña representada detectou unha vertedura de Purín no río Landro nas inmediacións da ETAP tras a activación nas alarmas de turbidez de amonio rexistradas nos sensores de monitorización da sonda ubicada na captación. Verificamos, ademais, que as augas presentaban unha forte coloración marrón e un intenso cheiro a purín e decidimos dar alarma ao 112. Os datos revelaron concentracións significativas de amonio na auga do río, chegando a acadarse concentracións superiores aos 250 mg litro. No anexo, bueno, poden verse os valores registrados e as analíticas realizadas. Segundo punto, que como consecuencia do vertido detivemos o funcionamento da ETAP de Landrove coa finalidade de evitar que a contaminación chegase a afectar a calidade da auga de consumo humano, o que supuxo un grave risco para a continuidade da prestación da suministración en todo o Concello, que dispoñía de auga almacenada para unhas 30 horas, dando lugar á activación dunha emerxencia e á chega de medios persoais e materiais para paliala. O plan de emerxencias consistiu no seguinte, instalación de 2 puntos de captación no regato de Bravos. Tras a solicitude de emerxencia Augas de Galicia, instalamos 2 bombas no citado regato. Unha para a recarga de motobombas e cisternas da Axega para introducila na planta e outras 2 para o bombeo directo á ETAP, mediante unha tubaxe flexible de 620 metros dende o campo de fútbol de Landrove. En coordinación con Sanidade, estableceuse un plan especial de control analítico segundo o Real Decreto 3/23 coa finalidade de comprobar a calidade do novo afluente Regato de Bravos nos depósitos en distintos puntos da rede entre os días 6 e 13 de xuño de 2025. Tamén se fixo o seguimento á calidade da auga no río Landro. Terceiro, colaboración con Augas de Galicia para o control de vertido no punto de orixe mediante o aporte dunha retroexcavadora para o taluzado e formación dunha gavia perimetral. Instalación de 2 cisternas de auga potable Pibeiro e Covas debido ás restricións na inxesta de auga potable comunicadas polo Concello de Viveiro entre os días 7 e 12 de xuño de 2025 ata o levantamento das mesmas. E como consecuencia do citado anteriormente, Viacua puxo a disposición do Concello todos os medios persoais e materiais necesarios para solventar a crise que derivaron nos custes extraordinarios de subcontratas que se enumeran na seguinte tabla. Evidentemente non me vou a ler todas porque veis que el informe é extenso, creo que se os ha dado acceso a él tal y como dijimos en la
En la Junta de Portavoces no hay absolutamente nada que esconder ni que guardar. Desde el minuto 1 se ha actuado, creo que con premuras o con responsabilidad, como se tenía que hacer, y tuvimos toda la ayuda posible. Todos los medios que había estaban concentrados allí en Landrove, tanto desde la Xega, bomberos, medio rural, medio ambiente, sanidad, la Guardia Civil, el Seprona, Policía, Protección Civil, Policía Local, todos, absolutamente todos. Yo quiero volver a reiterar y a darles las gracias porque desde el minuto 1 estuvieron todos allí. Hubo un punto de mando avanzado, se establecieron bueno, varias reuniones de coordinación para ver lo que podíamos hacer, porque el riesgo grave era quedarnos, bueno, grave, dentro de la gravedad que supuso todo el hecho de que podernos quedar, ¿no? O que hubiera la posibilidad de quedarnos sin agua en todo el concello, pues se pusieron manos a la obra. La empresa Viacua, que es la que realmente coordinó todo el operativo, y se buscó todo el material hasta en toda Galicia. Vino material, como ya expliqué en varias ocasiones, de toda Galicia para conseguir que el suministro del río Bravos pues fuera lo suficiente como para que no se desabastecieran esas cisternas que estaban allí depositadas, porque hubo varios momentos críticos en los que creímos que aquello se acababa. Porque a pesar de apelar a la responsabilidad de la ciudadanía, lejos de eso, aunque hemos de decir que alguno que otro pues alarmó más de lo necesario, y circularon audios por ahí, alguno hasta me lo pasó María, diciendo que en 2 horas o algo así, no sé cómo decía, ¿no, María? Que en 2 horas que quedaríamos sin agua. Entonces, en lugar de controlarse, pues empezaron a llenar bañeras, y eso, bueno, pues si en un principio teníamos agua para 48 horas, pues se convirtió en tener agua para casi menos de 24 horas, ¿vale? Entonces, bueno, se apeló a la ciudadanía, se emitió un bando para evitar, ¿no? Y para prevenir, con prevención, porque estaba garantizada el agua que estaba en los depósitos, ya se había recogido por la mañana, como bien dice el informe de Viacua, y no corríamos riesgo ninguno de intoxicarnos, vamos, entre comillas, ¿no? Podíamos utilizarla, pero aún así, por prevención, pues se emitió un bando que no se utilizara ni para la ingesta, ni para el lavado de alimentos, ni para la higiene bucal. Al mismo tiempo, como era en verano, que era bueno, en verano, en junio ya, pues lo lógico es pensar que si el Purín va río abajo, pues que llegue al mar, ¿no? Y que llegue a las playas, y a continuación pues se cerraron las playas de Covas de Seiramar y de Celeiro. Se dieron cuenta, en previsión de que pudiéramos quedarnos sin agua por el riesgo ese inminente que hubo a las 24 horas de que no era posible, no dábamos llenado, ¿no? Las cisternas y nos podíamos quedar sin el suministro. Se alertó, yo misma hablé con todos los grandes áreas comerciales que tenemos aquí en Viveiro, lo que es Eroski, Gadis, Covirán, todos los que del día, etcétera, etcétera, para que tuviesen abastecimiento de agua, o sea, que tuviesen la previsión y que tuviesen en sus estanterías agua para, por si acaso nos quedábamos sin ella, ¿no? Para poder beber. Yo creo que se hizo lo que se tenía que haber hecho. En todo momento, yo estuve allí. Sí, efectivamente, yo soy la que cobro, y como soy la que cobro, pues no deja de estar allí. Y yo cumplí mi trabajo. Cumplí mi trabajo. Eso no quita que, igual que estábamos hablando antes, de que si alguien, a pesar de que no lo inviten, quiere interesarse por el tema, pues no puede acercarse y preguntar. Y si no quiere acercarse, porque queda muy lejos, que Landrove queda en el otro extremo del mundo, pues hay un teléfono, ¿vale? Algunos me llamaron por teléfono y otros ni siquiera llamaron por teléfono ni aparecieron allí.
Ese es el interés que se mostró en ese momento por la circunstancia que estaba padeciendo todos los vecinos, vecinas y la veciñanza de este concello. Interés cero del Bloque Nacionalista Gallego. Entonces, yo no sé, no he dicho en ningún momento, yo no me negué a dar ninguna cuenta. Desde el minuto 1 creo que han venido radios, televisiones, etcétera, etcétera, que ya estábamos casi al momento, sabíamos lo que estaba pasando, lo que acontecía y en qué derivaba la historia. Evidentemente en aquel momento yo no estaba para juntas de portavoces, estábamos atendiendo a lo que teníamos que atender. Si el pecado cometido fue no convocar, si el pecado cometido fue no convocar una junta de portavoces, no sé si a los 15, a los 20 o al mes, pues mea culpa. En todo caso, yo, lejos de haber dicho lo que dijimos a todos los vecinos y vecinas de Viveiro, no había nada más que trasladar hasta que lo hubo. Y aún así se pidió un pleno extraordinario y aún así se pidió, bueno, hubo la comparecencia que tenemos ahora mismo porque no cabía pleno extraordinario. Y para no esperar al pleno extraordinario, se convocó una junta de portavoces. Se convocó una junta de portavoces, además, no porque el hecho de que la haya solicitado el Partido Socialista, es que, como había dicho, no había nada que decir. Y en el momento que se convocó una junta de portavoces, a los 2 días, Viacua nos presentó el informe. Y el 23 de septiembre, a través de un grupo que yo tengo con los portavoces, precisamente a raíz de esto que pasó, yo un día pensé que sería bueno para trasladar en tiempo real cualquier circunstancia que aconteciera en el concello a los portavoces, y yo el 23 de septiembre les pasé a los portavoces, acabo de firmar el acta para personarnos en la causa del vertido de Purín. El Seprona sigue recopilando informes, hay que esperar a que el juzgado nos requiera. Esto es información puntual. Tan pronto la firmo, se la mando a los portavoces. Si los portavoces los trasladan o no a sus grupos, evidentemente ya no es una cuestión mía. Entonces, están puntualmente informados. Y yo informo en el momento que tengo una información. Si el 23 de septiembre es cuando viene el Seprona y firmo esto, evidentemente, por muchas juntas de portavoces que hubiéramos hecho antes, yo no le hubiera podido trasladar otra cosa diferente. Eso es lo que he intentado decir desde el minuto 1. No sé si eso responde a las preguntas. En cuanto a la comparecencia de hoy, a las preguntas que supuestamente me iban a hacer, es curioso porque cuando llegamos a esa junta de portavoces, el Partido Socialista, el único problema que tenía es que no hubo una comparecencia anterior. No preguntó absolutamente nada. Pero es que no lo preguntó ni hoy. Es que el Partido Socialista no hizo una sola pregunta, ni una sola pregunta. Entonces, estamos pidiendo junta de portavoces, pedimos pleno extraordinario, volvemos a pedir una comparecencia y ni siquiera en la junta de portavoces, ni siquiera en la comparecencia de hoy me formula una sola pregunta sobre el vertido de Purín. Es que es inconcebible. Inconcebible. Pero bueno, ustedes sabrán lo que hacen. Y no solamente eso, pues que primero, durante toda la comparecencia de su intervención, se dedicó a explicarse. Que yo quería hacer, que usted quería hacer, se dio más explicaciones de su actuación que lejos de preguntarme a mí. O sea, pero bueno, esto no me sorprende nada ya a día de hoy. Y no solamente eso, es que si no, además aludió a terceros, cuando sabe que esto no es un debate, que es una comparecencia. O sea, alude al portavoz, en este caso era de Por Viveiro, cuando sabe que no se puede defender porque no es un debate, no le va a poder contestar. Entonces, entiendo que si esto es una comparecencia para preguntarme sobre un vertido de Purín, me parece inaudito que no se me haga ni una sola pregunta relativa al vertido de Purín. En cuanto al Bloque Nacionalista Gallego,
bueno, el Bloque Nacionalista Gallego hizo las suyas y las que le correspondían a ellos. O sea, hizo, no sé, no las conté, pero 17, ¿no? O algo así. Vale, perfecto. No sé si con todo lo que acabo de describir le informé de lo que había sucedido y cómo actuamos o no. En cuanto a lo que vamos a hacer a partir de ahora o si qué hubiéramos hecho si hubiera entrado el Purín o qué hubiéramos hecho si cayera una bola del cielo, pues mire, yo no tengo una bolita de cristal. Eso sí que no la tengo. Entonces, como no tengo una bolita de cristal, pues lógicamente, pues dígame, ahora contestarle. Como no tengo una bola de cristal, pues evidentemente aquí estoy dando cuenta de lo que pasó. Y lo que pasó, como ustedes mismos reconocen, lo que pasó, desgraciadamente pasó y se ha hecho bien, se ha actuado bien. Pierden el tiempo en hablando de redes sociales, de santos. Hombre, es increíble. Lo que sí hay que decirles es que el Bloque Nacionalista Gallego, hay que recordarles que Viveiro es algo más de lo que ustedes hacen, que es nada. Entonces, el Bloque Nacionalista Gallego nunca, nunca aparece a ningún acto convocados desde este concello, sea gobierne el Partido Popular o incluso gobierne el Partido Socialista. A los únicos actos que aparecen son los que organizan ustedes. ¿Y por qué? Porque son así de encerrados, como un huevo, como una bola. Eso es lo que pasa. Y el Bloque Nacionalista Gallego no entiende que Viveiro, aparte de ser muy diverso, tiene unas costumbres, y entre ellas están los santitos. Porque somos, bueno, no sé si usted se fijó alguna vez en el escudo de Viveiro, ¿vale? Y aquí hay unos actos litúrgicos que acompañan, no solamente, no son litúrgicos de por sí, sino que también acompañan los actos oficiales del concello. Y ustedes no participan de los actos oficiales del concello, ni tampoco participan de las tradiciones de Viveiro, como por ejemplo la Semana Santa, ni tampoco participan de una simple causa como es algo de la Policía Nacional porque se escucha el himno español. ¿Vale? Entonces, eso tiene un nombre, pero ese nombre me lo reservo. No obstante, eso quiere decir que ustedes no están con los vecinos y vecinas de Viveiro, ustedes solo están con ustedes. No sé si me queda algo, seguro que mucho. Bien. Y creo que no me queda nada. Ah, sí, me queda una cosa importante. ¿Qué vamos a hacer para que esto no vuelva a ocurrir? ¿O qué explicaciones nos dan? ¿Cuántos sensores vamos a poner? Pues mire, le pregunta usted o ustedes, le pueden preguntar al alcalde de Muras. Es la mejor pregunta que pueden hacer. ¿Cuándo va a volver a pasar? Si tiene controlado a la explotación que ha hecho los vertidos, ¿vale? Que desgraciadamente no es el primero. Entonces, este pleno, esta comparecencia no tenía que hacerse aquí, no, tenía que hacerse en el Concello de Muras, que también, como ha dicho el portavoz de Por Viveiro, falta la primera comunicación, o la primera, nunca, no ha preguntado siquiera si necesitábamos algo. Y no quiero decir con esto que sea culpa de él, igual que tampoco será culpa mía. Vale, pero si no es culpa del alcalde de Muras, que es donde estaba la explotación, que provocó un vertido de purín en el río Landro, tampoco será culpable la alcaldesa de Viveiro. Es que nadie te está Vale, culpando. entonces, eso le quiero decir a la portavoz y a los del Bloque Nacionalista Gallego, que si quieren pueden presentar y pedir una comparecencia en el Concello de Muras y así sabremos si esto va a volver a pasar o no va a volver a pasar. En todo caso, también, para rematar, no es la primera vez que pasa. Y también, si es que vamos a preguntar cuáles son las medidas preventivas, ¿vale?
hay en alguna ocasión, como por ejemplo yo quité una de ellas, y pone 2 denunciados por un vertido de purín en Muras que mató a más de 1000 peces. Delito medioambiental. ¿Sí? Vale. La Guardia Civil investiga la contaminación procedente de una explotación ganadera y que llegó hasta el río Landro. Esto es ni más ni menos que el 3 de febrero del 2023. ¿Quién gobernaba el 3 de febrero del 2023? Pues yo creo que la señora Loureiro, yo creo. La Guardia Civil investiga a 2 vecinos del municipio lucense de Muras como presuntos responsables de un vertido de purín que llegó al río contaminándolo y acabando con la vida de más de 1 millar de peces. Se les imputa un delito contra los recursos naturales y el medio ambiente. Ocurrió el pasado mes de septiembre. Entonces la Guardia Civil, en colaboración con los agentes medioambientales de la Xunta, comenzaron a investigar la muerte repentina de miles de especímenes que habitaban el río Landro a su paso por el concello de Muras. Ante la sospecha de que el suceso podría haberse debido a un vertido, comenzaron a investigar las explotaciones. Poco después lograron detectar de dónde venían los fluidos. Se trataba de una balsa de acopio perteneciente a una explotación de ganado porcino, la cual se encontraba totalmente llena y desbordando su contenido sobre el propio terreno. Murieron truchas y una especie protegida. Según los análisis realizados, se cree que fallecieron más de 1100 peces. ¿Les suena de algo? ¿Les suena de algo esto? Bueno, pues el 3 de febrero del 2023 gobernaba la señora Loureiro. Y yo digo, ¿qué se ha hecho desde entonces? ¿Qué medida preventiva? Si se hubieran hecho algo, si se hubieran tomado, si hubieran adoptado medidas preventivas, evidentemente, pues no pasaría lo que pasó. Nada, ya habló. Y pasamos al tercer punto, rogos e preguntas. Partido Socialista. Ola, boa tarde a todos e todas. Pois o primeiro rogo é con relación a un socavón que hai en Avenida de Vilalba, en Cantarrana. Veciños e veciñas da Avenida de Cantarrana, na Avenida de Villalba en Cantarrana, á altura do paso de peón situado antes do campo de fútbol Quico Rei, trasladámonos as súas queixas pola situación que veñen padecendo dende o mes de maio. Cando se produceu un socavón no asfalto, que non sabemos debido a que foi, se por filtracións de auga ou por outros motivos. Naquel momento, o Concello procedeu a colocar unha chapa de ferro como medida provisional, mais a día de hoxe esa solución segue sen ser sustituída por unha reparación definitiva. Isto ocasiona importantes molestias ao vecindario, sobre todo durante a noite, debido ao ruído constante da circulación dos vehículos sobre a chapa, que afecta ao descanso das persoas residentes nos edificios próximos. Por todo isto, solicitamos ao Goberno local que nos informe. Primeiro, da situación administrativa de como se atopa actualmente a tramitación da reparación deste socavón, correspondéndolle ao Concello ou a Viacua a súa reparación. Segundo, cando está previsto que se leva a cabo unha solución definitiva que poña fin ás molestias que sofren os veciños e veciñas e sea reparado? Gracias. Moi boas tardes a todos. O tema ese é do alcantarillao. Viacua xo vai arreglar o máis rápido posible. Puxose unha goma na chapa debaixo para que non fixera ruído. A mí me parece moi ben que se poña unha goma, pero desde o mes de maio, hoxe é 2 de outubro, 2 de outubro xa. O sea, van casi 4 meses. Ben, por outro lado, creo que ustedes desde o minuto cero eran coñecedores. Por lo menos o primeiro teniente alcalde creo que era coñecedor, según me informaron algún veciño, que yo dixo precisamente a él. Puxeron esconos o primeiro día, vale, normal, e o segundo día puxeron a chapa. Claro, entón, con todo o aglomerado que houve no Brau de vehículos por ali, por esa zona, imagínense usted se lle toca vivir no primeiro ou no segundo. Xa non digo ao mellor do quinto que non o hai, non sei. Pero a cuestión é esa. Entonces, a min pareceme ben que sea Viacua a que teña que arreglar, pero o socavón que hai no Camiño Real de Celeiro ainda está sin reparar. Xa lle preguntei hai 3 meses. E xa levaba a aparecer 4, o sea que xa estamos casi nun ano. Digo, hai que meterlle primura a Viacua. Eu, cando estaba no equipo de goberno, sempre
incidín en esa historia, porque senón, se lles deixa facer o que queiran, ao final temos todo furado. Gracias. O problema que pasa é que en 20 anos non se puxo un alcantarillado. Vale? Iso é o que pasa. É o problema de Celeiro, problema de aí, e vayas por donde vayas. Iso foi o problema de Viveiro, que en 20 anos non se puxo un metro de alcantarillado. E agora, claro, en meses que levamos nosotros gobernando, pensa que nosotros temos unha varita mágica e faremos todo ao momento. Moitas gracias. Xa non podo falar. Vale, é igual. No, vale. Segundo rogo. Mantenimento dos xardíns Noriega Varela. Perdón, dos cañóns dos xardíns Noriega Varela. No ano 2010, con motivo da conmemoración do bicentenario do afundimento da fragata Madalena do Brigantín Palomo, acontecido 3 de novembro de 1810 na Praia de Covas, o Concello de Viveiro constituíu unha comisión integrada por todos os grupos da Corporación Municipal e distintas asociacións locais e outras entidades e administracións. O obxectivo foi programar durante todo aquel ano unha amplia axenda de actos en lembranza da efeméride histórica de gran relevancia para a nosa cidade. Entre as iniciativas desenvolvidas, trasladáronse desde o Parque Pernas Peón 2 cañóns, así como o bus de Rovira que se atopaba na rotonda frente á Oficina de Turismo. A través do obradoiro de carpintería da Diputación de Lugo do Centro de Artesanía, elaboráronse as correspondentes cureñas de madeira e por parte do carpinteiro municipal daquel entonces unha tronera que co tempo foron reparadas en varias ocasións para asegurar a súa conservación e boa visibilidade. Estes elementos convertíronse nun atractivo tanto para turistas como para os veciños de Viveiro, sendo ademais obxecto de numerosas fotografías. Non obstante, dende hai tempo, obsérvase un claro abandono no seu mantenimento. A cabullería está totalmente desfeita e xa non se percibe a súa reproducción fiel ao respecto original que buscaba representar a colocación dun cañón na cuberta dun barco da Armada. Ademais, detéctase o uso como se fora un xogo para un parque, cando en realidade son vestixios históricos de gran valor simbólico. Hai meses xa advertimos desta situación aproveitando un rogo sobre os xardíns no pleno. Incluso o concelleiro, don Vicente Chao, recoñeceu que se tomaría nota para atender as reparacións correspondentes. Mais ata o momento non se fixo absolutamente nada e os cañóns seguen en estado de abandono. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista roga ao goberno local o seguinte, que proceda cunha urxencia ao mantenimento e reparación dos cañóns e do obús, incluindo as súas cureñas e cabullería. Que se adote medidas para evitar o uso inadecuado destes elementos como xogos infantís. E terceiro, que se poña en valor este patrimonio histórico, un dos poucos vestixios materiais que se conserva Viveiro da historia marítima e que foi recoñecido por diferentes estudiosos sobre a materia. Gracias. Bueno, as cordas, as de abaixo puxéronselles, pero as de arriba vemos un risco para os nenos. Eu penso que a situación onde se puxeron os cañóns non é adecuada pola moitos cativos que xogan ali, pero que non xogan agora, xa veñen de antes. Eu penso que temos que miralo e cambiar de sitio os cañóns, porque eu penso que ali no xardín é un peligro para os nenos. Os cañóns estaban en auténtico case abandono, porque estaban sobre un pouco de terra cun pouco de erva, en dúas pedriñas ali pousados que naide se enteraba que había ali cañóns no Parque Pernas Peón. E o que se quixo foi precisamente dignificarlos e poñelos nun sitio visible. Entre todos da comisión, entre os cuales tamén estaba un representante do Partido Popular, estábamos todos os grupos políticos, mas outras, como dixen, entidades e administracións, pois decidimos de poñelos ali. Ben, levan exactamente 15 anos ali. 15 anos e nunca pasou nada. De feito, desde esa bancada do Partido Popular a este Mendalerenda que leva coidándos desde o ano 2010, de cada pouco, cambiándoñes a coa axuda do meu irmão, porque eu non sei facer gazas, pero o meu irmão sí, con lo cual, ca axuda do meu irmão, pois sí que efectivamente, pois de cada X tempo hai que cambiarlle a cordelería, a cabullería, porque vai pudrindo, vale? Pero o que digo eu, polo menos un mínimo, polo menos un mínimo. E digo, xa digo, en 15 anos non pasou nada. De feito, eu vexo a rapaces ali, e vin a rapaces xogando, e digo, isto non é un xogo, o xogo está máis adiante. Non está aquí, verdad? Con lo cual, eu non sei, pero o pouco que temos, polo menos, aproveitalo, que tampouco non é tan caro cambiar a cordelería. Ahora, se ustedes queren cambiar de ubicación, pois
xa comentarán para onde os van cambiar. Non sei. Gracias. E terceiro, falta de posta en marcha do riego automático e riego manual en diversas zonas verdes do Concello. O noso grupo municipal quere chamar a atención sobre o estado no que se atopaban, en este caso, durante a primeira parte da primavera e, sobre todo no verán, diferentes zonas verdes do Concello de Viveiro. A situación foi lamentable, xa que moitos destes espazos apareceron completamente amarelos en lugar de verdes, transmitindo unha imaxe de desleixo e abandono. Sabemos que as altas temperaturas tiveron influencia, pero tamén é certo que existen sistemas de riego automático instalados en varias desas zonas que non foron postos en funcionamento. En particular, queremos destacar, en este caso, os Xardíns Noriega Varela. O caso do Parque Pernas Peón, na zona onde está o escudo, que resultou especialmente afectado, así como tamén vimos que non se realizou ningún riego manual, ou moi poucos, en zonas donde existe o automático e tamén en maceteiros como os que hai na Avenida de Cervantes. Nin unha gota de auga en todo o Brao. Por todo isto, rogamos ao Goberno Municipal que nos explique por que motivo non se puxeron en marcha os sistemas de riego automático ni manual durante a primavera e o verán. E que medidas se van a adoptar para garantir que no futuro as zonas verdes do Concello manteñan un aspecto axeitado. Gracias. Mire, que pregunte vostede isto, nós non estábamos gobernando antes. Non son pesado, María Loureiro, non son pesado. O riego automático estaba estropeado. Por que non contades a verdad? A mí non me gusta mentir, eu digo as cousas como son. O riego automático dalle a cabeza sí, no. Estaba estropeado. E o que sepa, no Parque Pernas Peón non hai. Hai mangueiras, sí, pero o escudo xa secou antes de entrar nos outros. E na Avenida Cervantes, co pode dicir o de Por Viveiro, don Manolo, este emenda regou os maceteros todo o Brao. A mí non me gusta mentir. A mí gústame aclarar as cousas e dicir a verdad. O riego estaba estropeado e tuvémolo que amañar. Se teño que pedir desculpas aos vivarienses, pido desculpas. Non podemos facer antes. Mire, dixo fai un momento na súa intervención sobre o Purín a señora alcaldesa que non tiña unha bola mágica. Eu tampouco. Eu é a primeira noticia que teño de que o riego estaba averiado. Eu soupe que estaba o riego averiado despois do Hotel Urban. E arreglouse. E ese arreglouse. Digo eu que sí, vale? Ben. Antiguamente había un encargado de xardinería que cando tiña calquera anomalía que non funcionaba, hai que facer isto, hai que facer outro. Eu, deste riego do Xardín do Noriega Varela, é a primeira constancia que teño. Despois, falando da Avenida de Cervantes, dos maceteiros, non poño en dúda ninguna que usted o regou. Non poño en dúda. Ahora non sei que tipo de auga usou, porque pódense ver como están. Pódense ver como están. Por iso digo, non o sei. E digo, efectivamente, no Parque Pernas Peón non hai riego automático, pero si hai bocas de riego para ir ca mangueira, como mandábamos sempre o encargado, en este caso, que levaba o tema de a Concellería de Medio Ambiente de Parques e Jardíns, mandaba a un home para que lle fora regar cando non había auga, cando non chovía. E ora, non me diga usted a min que o Jardín Noriega Varela este ano floreceu, non me fastidie. O sea, que se vía verde, non me fastidia a min. Víase todo amarillo. Amarillo. Entón, o campo de fútbol de Lavandeiras, despois do resto, queda amarillo, queda blanco, prácticamente. Pero ao mes e pico, cerca de 2 meses, xa está verde. Por que? Porque ten riego, lógicamente. Entonces, eu non dudo que usted colabore coa Brigada de Medio Ambiente, que, por suerte, eu xa o vin algunha vez a usted. Non vou dicir que non, teño que dicirlo, que sí. Pero a cuestión é eso, planificar un pouco, porque se está algo roto, pois habrá que arreglar, sabe? E nós, desde marzo, non estamos gobernando. Bueno, ahora E xa van a ser ver, meses, gracias. Suso, xa está verde e xa está o riego Vale, andando. perfecto, Vale. gracias. Perdón polo tempo de engadido. Bloque Nacionalista Galego. Recollida do lixo no Naseiro. Pasadas xa varias semanas dende a celebración da festa do Naseiro,
comprobamos que o lixo de gran volume foi retirado, o cal valoramos positivamente. Porén, nos lugares onde este lixo estivo acumulado, aínda quedan numerosos restos que non foron recollidos. Rogamos, por tanto, que se proceda a limpeza destes espazos co fin de evitar que se dispersen coa auga ou co vento, causando un impacto ambiental ou visual innecesario. Unha vez tivemos coñecemento deste ruego, inspeccionamos as zonas propiedade do Concello en Aseiro e as zonas que se utilizaron de acopio e non vimos, o sea, vimos a foto, pero non sabemos a que ubicación vos facedes referencia. Se é unha finca privada, lógicamente terán que ser os dueños os que limpien. Igual que alquilan panaseiro, pois tamén teñen que facerse cargo da limpieza das súas fincas privadas. Creo que é o lógico. Bueno, aínda que sexan fincas privadas, creo que estando nunha zona da rede Natura, pois polo menos o Concello debería exixir, non, que se limpen. Do mismo xeito que antes comentaban que o Concello de Muras tiña que avisar dos vertidos que había de Purín, pois non sei, agora o Concello como que quere limparse as mans cando pasa algo a beira dun río. Non entendo ese doble raseiro. Ben. De todas maneiras, tamén ten ustedes a posibilidade de denunciar esa situación, se ve que a situación nunha propiedade privada, porque tampouco vamos a inspeccionar, non temos capacidade de inspeccionar todo o viveiro para ver onde hai depositado lixo. Se teñen coñecemento, poden presentar a correspondiente reclamación, como fai moita xente cando ten un veciño, por exemplo, que non limpia as ervas e invaden a súa propiedade, que é unha cousa bastante habitual. Entonces, non sei, é que non sei onde, non podo contestar se cando vamos limpiar porque non vimos, e mandamos a xente a mirar e non veo. Pasamos a ubicación, se queredes. Grazas. A ver, independientemente de la ubicación, creo que ya... Teño unha pregunta. No, espera, pero te voy a contestar vale. yo eso también. Oye, independientemente de que pase la ubicación, evidentemente lo que garantizamos es que en Naseiro no hay muchos espacios municipales. Concretamente es una parcela delante, allí donde está el hórreo, hacia la carretera. O sea, no hay espacios municipales. Los espacios municipales son los que estamos obligados a limpiar. Una vez que fue Naseiro había 3 puntos de acopio y en esos 3 puntos de acopio, independientemente si fuera municipal o no, están limpios, ¿vale? En todo caso, claro, si son fincas privadas, sea Red Natura o no, evidentemente el Concello no tiene que limpiar. Tendrán que limpiar los particulares, que como bien ha dicho Martín, pues tienen la obligación de hacerlo y aparte, bueno, pues... después de Naseiro deberían de hacerlo mucho más. En todo caso, también a posteriori de Naseiro vino una asociación que solicitó limpiar lo que son las beiras do río y limpió, o eso, lo solicitaron y hicieron 2 jornadas para limpiar lo que era todo cerca del río. Concretamente eso, si está en una finca privada, evidentemente, nosotros no podemos ir a limpiar a una finca privada. Es más, no podemos saber si es de Naseiro o post-Naseiro o cómo fue, ¿no? Pero en todo caso, cuando fueron lo de los acopios, sí que allí se fue, se recogió y se limpió. Grazas. Aparcamentos de Cantarrá. No pleno do 4 de marzo de 2020 aprobábase a moción do BNG para reducir a siniestralidade no vial LU 862 á altura de Covas. Acordouse reclamar a AXI un estudo desta estrada dende Cantarrá a Covas e executar un plan de mellora do vial anunciado en 2017, distribuindo os aparcamentos en espiga. En setembro de 2020, a AXI enviou ao Concello a proposta do proxecto, no que se perdería unhas 70 prazas de estacionamento, polo que o goberno naquel momento pospuxo este proxecto mentres valoraba a petición do BNG suplir estas prazas intentando xestionar algúns solares privados como aparcadoiros públicos. Ademais, durante o goberno do BNG levouse a cabo un intenso estudo para chegar a unha cesión a un comodato
de algún solar da zona para adecualo como zona de estacionamento público, quedando ese traballo iniciado e a disposición da actual Consellería agora do PP, que incluso na oposición, no seu momento, amosouse preocupado pola situación, lanzando un robo oral no pleno de agosto de 2024, propoñendo incluso eliminar as prazas de taxi de Cantarrá e as da Policía Local na travesía da Mariña. Pese a deixar o traballo encamiñado, non vemos ningunha mellora nin avance neste sentido por parte do actual goberno, polo que formulamos as seguintes preguntas. Que medidas ten previsto acometer o actual goberno local para mellorar o estacionamento e a seguridade en Cantarrá? En caso de afirmativo de ter algunha medida, que prazo se propón para executalas? Con que financiamento pensa executar estas medidas? E se teñen pensado, tal e como propoñían, eliminar as prazas de taxi en Cantarrá e da Policía Local na travesía da Mariña. Pues sí, tenemos pensado, ¿vale? Vamos a recuperar ese proyecto que tenía la AXI para, lo que pasa que se eliminaban muchas plazas, como bien has dicho, y están recalculándolo a ver si eso lo hicieron bien o no lo hicieron bien, ¿vale? A ver si pueden reducirlas de alguna manera, porque eran, creo que, bueno, no sé si 70, pero era una barbaridad. En todo caso, bueno, habláis aquí de que se habían ya iniciado los trabajos. Hablo de trabajos porque en aquel momento, evidentemente, eliminar 70 plazas de un plumazo, si es que fueran 70 o 50, sin tener una alternativa para poder aparcar en Cantarrana, que sería un suicidio, ¿no? No sé a qué trabajo iniciado os referís, porque nosotros, desde luego, no nos ha quedado nada iniciado. No tenemos conocimiento absolutamente de que nadie hubiese iniciado ningún trámite directamente con ningún particular que fuera dueño de esos terrenos. Y si es así, desde luego nadie nos lo ha trasladado, ¿vale? Y bueno, se propone, habíamos propuesto, nosotros sí que propusimos eliminar las plazas de taxi de Cantarrana y valorar eliminar, no todas, por supuesto, las de la policía local, porque la policía local las necesita, y abajo, delante de la por las de Carlos V, y sí hemos eliminado ya las de taxi de Cantarrana, ya desde el verano están eliminadas esas plazas, porque hablamos con los taxistas, así nos los han trasladado, y queda, evidentemente, modificar la ordenanza de taxi para incluir, o sea, para incluir, no, evidentemente para quitar de esa ordenanza esa parada que estaba ahí y tal. Pero sí que ya se hicieron uso, se había retirado ya en el verano esa parada para que tuvieran más plazas de aparcamiento ahí en Cantarrana. En cuanto a las de aquí, no nos atrevimos porque estábamos pensando, no sé si como en criterio o no, de poner algunas no como aparcamiento a tiempo total o completo, sino como poner alguna como express, aparcamiento de esos express. Entonces, en tanto no se decide si poner el express o no express, pues ahí está la policía local valorando la situación, ¿no? Y non sei se me queda algo máis. Con que financiamento pensamos executar estas medidas? Co que haxa. Hai que adaptarse. O que haxa, así faremos unha cousa ou faremos outra. Non queda outra. Conteste todo, non? Caso afirmativo, que propón para executalas, con que financiamento, ter pensado eliminar as plazas de tal. Sí, listo. Lembra que teníamos nosotros. Plazos para... Plazos ou plazas? Plazos. Os Plazos. plazos de execución. Pero de execución de que? Das tres de aquí abaixo? Dos de abaixo, os de Cantarrá. Depende do... Sí, as de Cantarrana xa están. Sí, as de Cantarrana xa están. Dado Sí. todo o que se propuxo, mellora o proxecto que presentou a AXE. Claro, se están cando rematen eles, están para entregalo, están facendo un recálculo a ver se fixeron ben ou se non fixeron ben. Igual adoptaron unhas medidas, non sei de normativas, se teñen que ter, porque o ideal é telo en espiga, porque o telo en espiga é moito máis seguro. Sí, por iso. Vale, en perpendicular como están agora, son un perigo. Entón, eso é que estaban recalculando. Entón, tan pronto rematen, pois valoraremos, se queredes, falamos entre todos, a ver se é viable ou non é viable, ou se é recomendable ou non. Vale. Algo máis?
Ai, perdón, vale, faltas. Ben, boas tardes. Deficiencias, paseo de fachada e variante da ría. No pleno do 10 de xaneiro de 2024, Por Viveiro presentou un rogo no que se detallaban as deficiencias do paseo de fachada e variante da ría. Despois de máis de ano e medio, pouco se ten feito, o deterioro é cada vez máis acusado, lousas rotas, mal asentadas a distinto nivel. Esta situación, ademais de presentar unha imaxe moi deficiente, provoca riscos de seguridade para as persoas que utilizan de xeito cotiá este paseo, contabilizándose varias caídas nos últimos meses. Por todo exposto, rogamos ao equipo de goberno a inclusión no orzamento do ano 2026 dunha partida para mantemento que permita a reparación completa dos danos no paseo da fachada da ría e da variante. Moi boas. No paseo da fachada marítima de Viveiro temos reparado máis de 100 lousas rotas. No orzamento do 2026 meteremos unha partida, como xa gastamos este ano, mesmo chegamos na Plaza Maior uns 9.000 e pico de euros. Pero no orzamento do 2026 meteremos unha partida para amañar o paseo da fachada. Como comentei no rogo, o deterioro vaise acusando cada vez máis, sobre todo no paseo de fachada. O da variante, pois algo menos, pero é necesario algo máis do que se fixo hasta agora, porque cada ano vamos a peor. Nada máis. Teño un rogo oral. Rogo oral. Nos unha pregunta tamén. Rogo. Non, unha pregunta. Rogo. Oral. Oral. Non hai pregunta. Pois a colación, neste caso, co rogo que acaba de facer Por Viveiro, aproveitando que parece que vai haber cemento ou pegolán, depende, o que se use. Pois tamén rogamos tamén aproveitar para poñer as baldosas da avenida Ramón Canosa e Gerardo Arguindei, o sea, a estrada que une Viveiro con Celeiro, que tamén hai máis de 70 plaquetas sueltas esporádicamente. E tamén ten o seu risco para os viandantes. En este caso, arranxaron a entrada ao Porto Deportivo, que quedou moi ben, hai que dicilo, pero quedou o resto sin realizar. Entonces, nese orzamento que acaba de decir o concelleiro, para o ano 26, pois, ao mellor, un saco máis de cemento ou dous, ou de pegolán, para que tamén se poda reparar esa vía. Gracias. Tomamos nota, Suso. Vale. E tiña unha cuestión que no anterior pleno, dos 3 rogos que eu lle facía, usted contestoume o primeiro e o terceiro e non me contestou o segundo. E cal era o segundo, Sus? O segundo era a que iba a dedicar a subvención de 145.000 euros da Axencia de Turismo de Galicia, que non me contestou aquel día. Sí, pois eventos non te o trouxen agora, se queres troiacho convenio. Non pasa nada. Actividades musicais, culturais, que máis era? Por iso digo, non me fai falta que me diga agora. Sí, Próximo pleno, se quere, pois pois. eso, actividades Vale, musicais, era pero só para recordar. pásoche exactamente se queres o... Era para recordalo, gracias. Vale, perdón, Sus, non... Nada, non se preocupe. Venega. Ben. A Comisión Executiva da Federación Galega de Municipios e Provincias, o que é a FEGAMP, aprobou promover a celebración de minutos de silencio ou outras iniciativas públicas o pasado venres 19 de setembro nos concellos e deputacións galegas condenando a ofensiva militar e o mantemento do bloqueo humanitario executado polo goberno de Israel contra o pobo palestino de Gaza. Así o acordou a Comisión Executiva fronte ao recrudecimento da situación coa nova ofensiva militar despregada por Israel en Gaza e o mantemento do bloqueo humanitario, asasinando e impedindo a entrada de menciñas e alimentos á poboación palestina, asasinando nenos e nenas con balas, con fame e con enfermidade. Hoxe, por estar neste pleno, pois non podemos estar nas movilizacións convocadas polo ataque de Israel á flotilla que leva a axuda humanitaria e retención ilegal de activistas, entre elas a galega Sandra Garrido, constituindo unha vulneración grave de dereito internacional. O BNG de Viveiro, en cambio, sí que estaremos o ano próximo 5 de outubro en Compostela mobilizándonos contra o xenocidio e reclamando paz e liberdade para Palestina.
Por todo isto, preguntamos ao Goberno local cal foi o motivo de que o Concello de Viveiro non se adherira ao acordo da FEGAMP e por que non promoveu ningunha iniciativa pública condenando o xenocidio o pasado 19 de setembro. Grazas. Porque el Concello de Viveiro está en contra de cualquier genocidio. Cualquier genocidio. Si queréis, hacemos una iniciativa de todos y cada uno de los genocidios que se cometen en este planeta, entre los cuales está este que acabáis de describir. Todos. Yo salgo mañana ahí delante con la pancarta. Quiero paz, no quiero guerra y mucho menos que haya inocentes que mueran en todos y cada uno de los países que sabemos todos por qué pasa. Sabemos todos por qué pasa, porque detrás siempre hay dinero, detrás siempre hay, no quiero dar aquí ningún meeting y mucho menos de este calibre porque no me corresponde a mí y la verdad sería una osadía por mi parte, pero entiendo que cuando haya que salir, hay que salir absolutamente por todos. No soy de salir en ninguna manifestación. Hoy mismo hubo aquí la de Sanidad, no quiere decir con eso, ya lo he repetido en multitud de ocasiones, que no vayamos detrás de una pancarta o no vaya yo concretamente detrás de una pancarta, no quiere decir que no sea consciente de un problema que hay. Eso no lo quiero decir, ni quiero decir con ello que no esté detrás de la pancarta de que haya un problema de médicos, que yo no sea consciente de que no hay médicos y que detrás de la pancarta sea de Palestina o sea de Ucrania, que yo no esté en acuerdo o en desacuerdo con esas circunstancias, ¿vale? Eso, yo estoy en contra absolutamente de la guerra y estoy en contra de los abusos y en contra, por supuesto, de lo que está pasando, ahí en Palestina y de lo que está pasando en muchos, desgraciadamente, en muchos países de Oriente y sobre todo de África. Ahí es donde, por lo menos, a mí me vais a encontrar. ¿Algo más? Pues entonces se levanta la sesión.